Sonia Méndez nace en Vigo en 1980. É directora de cine, guionista e actriz. Méndez creou, xunto con Sandra Lesta, a webserie Angélica e Roberta. Ademais, é directora do Carballo Interplay. É fundadora, xunto con Natalia Juncal, da produtora Cósmica Producións. Neste 2024, escribiu e dirixiu a súa primeira longametraxe, As Neves. Falamos con Sonia Méndez na Escola Unitaria, no barrio de San Pedro, en Compostela. Sempre souben que quería ser actriz, dende moi nena, entón empecé a facer teatro cando tiña 12 anos ou así en Pontevedra. Entón vim para Santiago, empecé unha carreira, que era o que había que facer e tal, pero bueno, xa me metín rapidamente en cosas de teatro e despois tiven a sorte de que me colleran pois moi noviña nunha serie da Tele de Galicia de actriz e aí empecé pero como actriz, pero xa me din conta rápido que o divertido está outro lado. E despois, pois, fun cunhas becas a Barcelona, unhas becas da Diputación de Coruña, que non sei se siguen existindo, estiven 2 anos ali estudiando, xa estudiei nunha escola de cine, empecé a facer guión e dirección, e logo sí, tamén estiven na escola de Cuba, pero bueno, foi como algo bastante natural e progresivo, o sea, empecé traballando de actriz e pouco a pouco empecé a facer cosas do outro lado, foi unha progresión da interpretación á dirección. Os actores e as actrices pasan moito tempo esperando, eso é así, e despois a mí tamén me pasa que eu non teño moita paciencia para estar esperando que me chamen e é moi difícil, ademais, o sea, hai algo, necesito facer cousas, non podo estar, gústame contar historias tamén, e non, nese sentido, creo que son un pouco actriz, porque non estou disposta a estar esperando a que me chamen. De feito, nos fixemos moitas cousas autoxestionadas, Angélica e Roberta, por exemplo, porque queríamos facer cousas. Tamén a nosa formación actoral nos levou por aí, porque éramos xente que estábamos formada un pouco en buscarte a vida, facer cousas, facer curtas, facer e iso que daquelas non había móviles, nin era nada doado facer as cousas, o sea, precisábase moitísima máis infraestructura para facer nada. Pero bueno, sempre fun bastante punky neso, o sea, de facer e aprender facendo. Pois Angélica e Roberta pasou nun momento no que eu estaba como bastante desencantada do oficio. Lembrome que foi un ano que me deran premios no Mestre Mateo, pero levaba moito tempo sen traballar, sen ter traballo, sen ter un sueldo. Como que estaba nun momento como que ou facía algo ou o deixaba. O sea, porque ademais as cousas que facía non entendía moi ben por que me dedicaba a isto e necesitaba un pouco como reafirmarme. E Angélica e Roberta foi algo que tamén xurdiu con Sandra dunha maneira moi, moi natural, pero foi como, por que non facemos algo nos? Obviamente, logo tamén nos tiñamos as nosas paranoias, e que queríamos unha serie de que onde as frikis foran elas, etc. Pero foi algo como de, pues, se ninguén nos chama, se ninguén nos vai a dar esta oportunidade, que en ese momento non se facía moitas cosas, tamén é verdad, pero ninguén iba a producir Angélica e Roberta. Creo que agora tampouco, creo que se fora a Inglaterra igual sí, o sea, bueno, ás veces hai que estar no lugar adecuado, entón decidimos facelo nos. Para min foi moi importante porque creo que se non houbera feito Angélica e Roberta, agora non estaría dedicándome a isto. Creo que, non sei, o sea, non sei que houbera pasado, pero para min foi o que me deu vidilla para seguir, porque pasábamolo moi ben e decíamos, jo, vale, ok, xa sei por que me dedico a isto. Nos fixemos unha serie e a puxemos en internet, cos medios que tiñamos e da maneira máis punky e no máis outsider dos outsiders, pero con xente profesional, dunha maneira moi responsable, pero realmente non se entendía todavía o concepto webserie ni nada de eso. Era unha sitcom que puxemos en internet porque non íbamos a poñer en ninguna outra tele porque ninguén a quixo, non? Ni a quería. Entón, era chulo porque estaba todo por facer, estábamos experimentando as cousas, a xente tamén despois nos tomou como referente para seguir facendo cousas, de aí tamén un pouco saliu o festival, o sea, creo que fixonos tomar contacto con xente moi interesante que facía moitas cousas e que a vez nos fomos, supoño que referente para outros, de inténtao. Pero nosa primeira temporada de Angélica e Roberta fixémola en mini DV. O sea, non había nada para facer nada. O sea, eran mini DVs que despois volcábamos en magnetos, que despois editábamos e puxemos en YouTube, porque era como, bueno, pues poñémolo aí, a ver que pasa, e aí empezamos a aprender.
sea, lembrome que ata fóramos facer un curso de web series a Andreu a Madrid, en plan, isto como se fai, como son as, o sea, como se fai unha fanpage, como se, o sea, non tiñamos Instagram, non tiñamos nada para difundir. Éramos totalmente nese sentido virxes, por eso molou tanto, porque era toda unha experiencia e logo todo o equipo Angélica e Roberta era un equipo profesional que viña a traballar con nós de maneira profesional e íbamos afando, pero tamén fomos moi libres e fixemos o que nos deu a gana. Non foi Angélica e Roberta, pero foi o feito de facer Angélica e Roberta de alguna maneira, porque sí que rápido dixen, jo, non hai ningún sitio onde esta xente nos podamos juntar de maneira presencial. Esa foi a primeira edición do festival, entón aí estaban pois David e Tere de Malvivendo, pois estaba Nico de Cálico, pois estaba Rubén de Que Vida Tan Triste, moita xente que estaba facendo cousas, bueno, a un nivelón en internet, que non nos coñecíamos e que tiñamos problemáticas similares, basicamente non gañar un pavo co que facíamos e non saber como monetizar nada do que facíamos, e logo, bueno, pois moitas outras cousas, non? Que nos falábamos e facíamos uns encontros en Madrid, os que eu iba, dixen, jo, como molaría que houbera un festival, e despois, por unha serie de casualidades maravillosas, apareceu Xosé Regueira en Carballo e nos deu oportunidade, e logo eso foise transformando no que agora o festival. Cando empezamos no Interplay non había creadores en galego ni galegos prácticamente na rede, non había, pois, que sei, agora xa non hai youtubers, agora xa son instagramers ou tiktokers ou que sexa, pero non había, e non, case, o sea, non facíamos un panel no Carballo Interplay con 4 creadores galegos que tivese un discurso tal, logo empezaron a aparecer. Este ano tivemos un montón de rapaces e rapazas que están facendo podcast, que son tiktokers, que teñen canles de todo tipo, dende viaxes ata lifestyle ou política, ou etcétera, etcétera. E sí que, entón creo que ao revés. Creo que de repente o feito de, o sea, que nos despertamos un pouco máis tarde en facer contidos en galego na rede, que eran tan importantes, sempre o dixemos no Interplay, porque sen internet non hai contidos en galego, que o que consume a rapazada habitualmente, se non teñen referentes en galego, temos un problema, pero están aparecendo e agora sí que os hai. Era o natural, porque Nati e eu levábamos dende a primeira curta que fixen colaborando xuntas, ela facendo a producción e eu a dirección, sen ter unha productora, entón fomos coñecendo moi ben, fomos traballando xuntas durante todo este tempo, logo apareceu o primeiro traballo que fixemos con Cósmica, foi a serie para Play antes de perder, e aí tiñamos que ter unha productora e dixemos, bueno, pois é o momento de formalizar a nosa relación, e xa veremos ata onde nos leva, o sea, fixemos de momento a serie, o documental, a curta de Lucía e a peli, e a nosa idea é producir outras directoras, e seguir producindo os meus traballos, pero tamén outras directoras, e bueno, intentar manternos, ¿no? Foi unha experiencia moi enriquecedora, a verdade. Primeiro, un reto para min, porque non viña do documental, obviamente, pero tamén porque percorri un camiño xunto á luz moi interesante, e sobre todo tamén polo resultado, ¿no? Por deixar ese traballo aí para que quedase luz, ¿no? E agora que recentemente nos deixou, ou desnaceu, como diría ela, pois aí queda o documental, ¿no? Que sigue chegando a xente, que sigue vendo que fai un relato da súa vida moi digno, que foi o que ela quiso deixar, e para min foi moi bonito todo o que pasou e o que está a pasar co documental, porque siguen pasando cousas. E que nunca pensamos en facer a peli en outro idioma. O sea, quero dicir, a min hai algo que di Nati que me parece moi interesante, eu tamén o penso, que deixar legado na nosa lingua. O sea, creo que tamén hai unha responsabilidade, bueno, ou mellor, unha certa militancia no sentido de decir, deixamos unha peli, o sea, deixamos relato na nosa lingua, non? E neste caso, relato adolescente, que non había absolutamente nada. Ou eu creo que moi pouco, non? Polo menos en longametraxe. E logo tamén hai unha idiosincrasia particular, estamos facendo un relato dun rapaces que viven na Fonsagrada, quero dicir, que sentido ten facer un castelán, o sea, non, e que non, para min é algo tamén natural, o sea, non o pensei de outra maneira.
Eu tiña moitas ganas de facer unha peli adolescente en Galicia e en galego. Non adolescente, porque unha peli que é para todos os públicos. O sea, creo que o que está pasando coa peli, que é moi chulo, é que se están identificando a xente de todas as idades. Logo tamén me daba moita rabia como se demoniza estes rapaces, non? Que teñen móviles e tal. Entón creo que, bueno, que xurdiu de varios puntos as ganas de facer As Neves. Primeiro foi de que me apetecía moitísimo que houvese un relato adolescente e a mí me gusta tamén o cinetín, a verdade. Despois, todo o tema de que quería falar destas xeracións que viven en contraste entre a hiperconectividade e o illamento. No momento en que vas construindo e que ves que podes facer a peli, pois con moitísimas ganas e moitísima ilusión. Creo que todos somos adolescentes nalgún momento das nosas vidas e iso perdura, o sea, solo tens que conectar co teu adolescente, o sea, creo que iso o vivimos e está aí. E dá igual que seas adolescente nos 90 ou agora, porque os adolescentes, o sea, esa etapa vital, as emocións, sentimentos, dúbidas, medos son os mesmos. E logo que fixen foi escribir un guión que fose honesto e digno. O sea, quero decir, como dicindo, bueno, non vamos a escribir o que vai a quedar guai, senón o que penso que é o que sucede. E o mellor, sabes, podería ser máis efectista, facer unha peli máis, non sei, máis, con máis artificio e tal, para que, non, para que quedase como máis cuqui todo e máis teen, pero sería unha cosa que para min non sería honesta. Entón, eu me puña, o sea, o que estaba, poñame no seu lugar e intentaba que todas as persoas estivesen sentido e construir a súa psicoloxía dunha maneira pouco artística, o sea, o máis realista posible, sendo como é unha ficción, que sempre o digo, o sea, non fixen un documental, fixen unha ficción. O que fixemos primeiro foi un casting moi exhaustivo, onde vimos, o sea, estiven todo o verán vendo rapaces e rapazas por toda Galicia, que se inscribiron como casi 600 e todos os que quixeron pasaron pola primeira ronda do casting. Cando tiven esa pandilla, o que fixemos foi traballar moito con eles. Aí tamén estivo Sandra Lesta, traballando con rapaces máis en terrenos de formación interpretativa puramente, e despois construir esa pandilla, porque entre eles non se coñecían. Resumindo moito, o que fixen foi un casting, traballo con eles e despois dir moita dirección de actores, aínda que eles din que eles pensan que non había dirección de actores, como se fai unha dirección de actores sin que se note. Para min, sobre todo con rapaces que nunca fixeron nada, e traballar con eles como profesionais, eles traballaron de maneira completamente profesional. Tiñan que chegar a estados emocionales moi complicados, esos ter planos durante moito tempo, o sea, era algo que sabía que era arriscado, pero estiveron totalmente a altura, entón construímos unha relación de confianza, non? Para poder despois na rodaxe traballar con eles, coñecéndoos moito, e non sei moi ben, eu creo que tamén o feito de ter sido eu actriz, estar noutro lado, tamén me axuda moito a conectar cos actores e coas actrices. Non conecta igual pois unha muller de 65 anos, que conecta igual, que a avoa, sabes, que conecta igual unha nai que ten un fillo adolescente, que un adolescente, que unha persona de 20, pero todos atopan algo na peli que lles interesa. Creo que con eso podemos estar moi contentas, e iso é o que está pasando. As pelis teñen vidas moi distintas, non? Entón, ás veces, hai pelis que son moi importantes, pero moi inaccesibles para o público, e hai outras pelis que consiguen entrar, non? E conectar con diferentes xeracións, como está pasando con esta. Entón, para mí, iso é moi importante e moi chulo, non? Porque realmente estamos aquí porque Galicia está dicindo, mólame esta peli. E hai outra cosa moi chula, que se está establecendo un relato interxeracional. É dicir, pais e nais falando cos seus fillos e as súas fillas, fillos que están falando cos seus nais, cada un ve a película que ve. Entón, jova, non hai nada máis bonito que conectar co público. Despois chegas a onde chegas. Pero este é outro debate, o sea, por que as películas lles costa tanto chegar e como se mide o éxito, iso é outra conversación. Cando a peli xa está feita e chega ao público, a peli xa non é túa, de alguna maneira xa pertence ao imaginario e ao relato que cada un quere facer da peli. Entón, conectar emocionalmente co público creo que é un éxito. Foron 5 anos para chegar ata aquí, entón, claro, se non disfrutas durante todos eses 5 anos, que sentido ten? O cine son 3 semanas.
E despois do cine veñen outras ventas, sabes? Porque despois verá pues, cando vai a plataforma, cando se poña nunha tal, cando empecen a pedila dos institutos, cando, o sea, a peli vai a ter outras vidas. E entón hai disfrutar de todas estas cousas, do proceso, da rodaxe, que para mí, a mí encantame a rodaxe, de todo, da pospo, de falar coa xente, de coñecer a este rapaz, está maravilloso, de traballar co equipo, de que a xente te veña a falar no cine, te conte que lle parece boa peli, disfrutar todo o tempo. O sea, o éxito sería disfrutar todo o tempo. Sempre pasaba unha cosa aquí en Galicia, que non sei que o que está cambiando, que era como que ata que non te valoraban fora, aquí no, había este rollo de marchabas fora, de repente fora lo petábalo, non fora, entón de repente, buah, super galego, sabes? Pero primeiro tiñas que petalo fora. Creo que eso cambiou. O sea, creo que ahora mesmo nos mesmos valoramos o que facemos, ¿no? E entón o proxectamos dunha maneira distinta tamén. Creo que nos tamén nos dimos conta que podíamos facer grandes cousas dende aquí, que eran igual de dignas, e que o relato local se converte en relato universal. O sea, que hai algo que ten que ver con canto máis auténtico, máis universal. Sabes, por exemplo, As Neves, en galego, son rapaces que viven na montaña de Lugo, o que ti queiras, pero ese povo, o sea, esa vila pode estar en calquera parte do mundo e o relato que conta a película pode suceder en calquera parte do mundo. Calquera persona pode conectar con esa peli e coa viaxe emocional deses rapaces. Non é local para nada. Sin embargo, está contado na nosa lingua e ten unha idiosincrasia da nosa terra. A xente que consume, o sea, o público, a xente que vai tal, tamén valora o que nos estamos facendo aquí. E dende aí nos proxectamos. E logo, por suposto, creo que obviamente hai traballo, ¿no? Hai un entramado audiovisual que agora mesmo pues, hai traballo en series, hai traballo pues en filmes, etc. Hai un apoio tamén, certamente, a producción e logo tamén un pouco a que eses traballos podan chegar a eses festivais, a eses sitios, que se ten que manter, que se ten ollo con isto, que se ten que manter, que se ten que afianzar, que se ten que facer forte, o sea, non é xa está. E logo creo que, por exemplo, eu empecé currando na Tele de Galicia no ano 2000, creo. Xente que nos formamos gracias a que había produtos audiovisuais nesta televisión, no que agora igual estaba vendo menos, e que vimos de aí e que temos unha formación de aí. Eso tamén habería que cuidalo, porque de aí saliu toda esa xente que despois está traballando para series, etcétera, etcétera, ¿no? Entón, pero bueno, en resumido, eu creo que nos lo creímos un pouco máis e que proxectamos dende aquí dunha maneira distinta.